un curioso libro sorpresa. Do 1 ao 10 e de volta outra vez. Unha abella zumbeira encontrou a flor perfecta. Dúas bolboretas pasan voando. Que flor tan bonita, dixeron. Tres saltóns veñen choutando. Podemos xogar? Preguntaron. 4 libélulas chegan zoando. Que lugar tan feito para folgar, dixeron. 5 arañas gabearon. Semellan moi cómodas enriba da flor. 6 lagartos cobreguean. Como gustan da calor do sol. 7 irugas peludas veñen gateando. Ola todo mundo, dixeron. 8 xoaniñas apareceron. Hai lugar abondo para todas nós, dixeron. 9 ranciñas saltaron a bordo. Croap, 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 dixeron. 10 formigas veñen desfilando. Sitio, dixeron. Aquí estamos nós. Agora dalle a volta arredor, arredor e boca abaixo para veres que pasa a continuación. Está todo cheo, dixeron as 10 formigas, e marcharon desfilando. É hora de cazarmos unhas moscas, dixeron as 9 raniñas, e liscaron saltando. Hai máis flores no xardín, dixeron as 8 xoaniñas, e fóronse camiñando. Que fame temos, dixeron as 7 irugas. Vamos buscar unhas follas frescas. Que calor vai aquí, dixeron os 6 lagartos. Imos para a sombra. Vámonos tecer unha tea, dixeron as 5 arañas, e liscaron bandeando. A voar para a poza, dixeron as 4 libélulas, e marcharon zoando. Precisamos estirar as patas, dixeron os 3 saltóns, e escaparon choutando. Que brisa tan morniña, dixeron as 2 bolboretas, e a voar escaparon. Eu non vou a ningures, dixo unha abella zumbeira. Esta flor é pra min. E colorín colorado, este conto está acabado. Ben, agora nesta imaxe tes que encontrar os 10 animais cos seus 10 números. Veña, un é moi fácil. Unha abella. Ese era fácil, é a máis grande. Ben, o número 2, 2 bolboretas. E están aí, bichas, moi ben. Agora o número 3, 3 grilos. Moi ben, están aí verdiños. Moi ben. 4, 4 libélulas ou cabaliños do demo. Si, encontrachos, son rosiñas ou fucsias. Moi ben. O número 5, 5 arañas colgadas da súa tea, ou arañeira. Si, xa encontrachas arañas colgadas, 5. Agora imos co 6. 6 lagartos. Si, 6 lagartos de distinta cor. Moi ben. Agora 7 eirugas. Si, encontrachos. Moi ben. Si, na flor, na flor. Veña, 7 irugas. Agora 8 reis. 8 reis. Si, encontrachos. Moi ben. Agora 9 ras de distintas cores. Si, están aí, parece que cantan, Croac, croac, croac. 9 ras. Agora o último, 10 formigas pequenas. Son un pouco extrañas polas cores.
un pouco extrañas pola cor. Sí, aí están, as 10 formigas. Moi ben, es moi boa, es moi bon. Veña, ata loguiño.